Tras un ano atípico no que a toxina non fixo acto de presenza nin na primavera nin no verán, o Intecmar vende decretar o peche de dous polígonos bateiros na ría de Muros Noia. A paralización da extracción en aproximadamente unhas 70 bateas non colleu por sorpresa aos produtores, xa que as últimas mostraxes detectaban elevados niveis de toxina nas proximidades e as chuvias dos últimos días provocaron a súa entrada na ría. Malia que se estaba traballando moi ben coa extracción dunhas 20 toneladas diarias, os bateiros recoñecen que a época forte da produción non comeza ata outubro, polo que agardan que a marea vermella remita antes. Nestes días de paralización, moitos produtores aproveitarán para realizar o desdobre das cordas ou labores de mantemento. A ría de Arousa líbrase polo momento, aínda que xa se están a realizar controis exhaustivos para coñecerse a evolución da marea vermella acaba por afectarlle. Na de Pontevedra, tan só permanece aberto un polígono en Porto Novo.